Ola, hoxe imos a repasar cales eran as cores primarias, que como recordaredes eran amarelo, vermello e azul. Sodes capaces de repetilo vos? Veña, imos intentalo. Moi ben! Agora que xa sabemos dicilas, imos escribilas. Empezaremos por amarelo. Vamos a continuar co vermello. E por último, escribiremos azul. Queredes intentalo vos? Imos pouco a pouco. Primeiro, amarelo. Despois, vermello. E por último, azul. Tedes xa escritos os nomes? Imos a contar as letras que ten cada unha das palabras. Empezamos por amarelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Amarelo ten 7 letras. Seguimos con vermello. Imos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vermello ten 8 letras. Imos con azul. Imos contar. 1, 2, 3, 4. Azul ten 4 letras. Agora xa sabemos moitas cousas máis sobre as cores primarias. Moi ben, ata pronto!